señoras, señores, son as 6:31 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda non nos seguiden nas redes sociais, pois hai 4 en Galicia que non nos siguen. 4 persoas. 13.195. Buah, temos que chegar aos 13.200 hoxe, por favor. 13.195. Quedan 5, Así que, por favor, @Voltas co Prato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan... que cociñan 2 persoas. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Xa non tes adxetivos, 2 persoas. Aí está, Xulio Mato, está de lo vendo, sí. Fixenlle un pouco a faena a Nico, o compañeiro cámara, porque só me quedei con el para que non poideran cambiar a súa cámara. E que estuvera todo o rato traballando. Porque é que ás veces digo, está aí o pobre, non fai nada, que traballe. Que traballe un pouco. Pobre Nico. Non me fagas caso. Pobre Nico, no, é broma, Nico. Xulio Mato, como estás? Moi ben, a ti? Sí, moi ben. Sí. Correcto. Super ben. Super ben. Non moi ben, super ben. Super ben. Home, é benres tamén, É Todo certo. axuda. É certo. Sí. Moi ben. E ti, Lucía? Moi ben. Sí. Excelente. Non tes cara de estar excelente, sí? Ai, como no velo. Sí. Que me Sí, pasa? está A ver, sonríe. Onte gañei, hoxe venres. É verdad. Pero tens que traballar despois. Teño que traballar despois. Entón que... tamén Xa factura. traballei antes. Tamén factura. E tamén facturas. É certo. Non entendo o concepto ese traballar antes, traballar El factura despois. igual. É que hai un momento moi concreto, no día no que traballo. Sí. Non é hora, Porque ahora traballamos el mês. O resto ten toda a ansia. É cando teño que facer cousas na casa, sabes? Cando teño que tender a roupa, lavar a louza e demais. menos Eso é o máximo que traballo eu, Menos mal. Na máis. O resto do tempo couto xenio. Eso, o resto do tempo estou aquí. Bueno, señoras e señores, imos cociñar a ver que nos trae Rosa de Ordes. Hola, son Rosa, de Órdenes, do Piñeiro, millor. Gustaríame proponervos que fajades embutidos. Eu facía chorizo, facía morcillas, facía bola con rexós por dentro, cousas así. Pero despois así de embutido non fago moito. Dá traballo, moitísimo. Vou dicir aos cociñeiros que me fajan algo fácil para min, porque eu fixen chorizos, fixen morcillas, xa repetí, non? A ver se me dan ideas para facer unha casa que non me dea tanto traballo. Mando un saludo a toda a miña familia, aos meus netos e aos meus fillos. Aí, baila. No, estaba, é que me caen aquí as cousas. Bota o culpa atrás, é moi simpático. E aí estamos. Aí. Hai que practicar esta técnica. Bueno, Rosa de Ordes que nos pide embutido caseiro, claro, o embutido pues, ten a súa historia, porque ten que ser sinxelo, xa non vale embutido de matanza. Porque iso leva un traballo. menos mal. Ten que ser outro tipo de embutido. Embutido sinxelo para Rosa de Ordes. Nunca o fixemos. Xulio Mato. Ti que vas facer? Lucía Vázquez. Veña, eu vou facer un embutido de peituga de polo, Ajá, de xamón serrano, ajá. e vamos a poñer unhas olivas negras, e uns aromatizantes así, un pouco de pimentón, un pouco de orego, e unha cebolla e un allo refogados. Pero como vas facer un embutido con iso? Iso verás, que... Que son sándwich. Hai que estudiar, cañotas. Ese é un sándwich que vas facer? Sí. Despois vou facer un sándwich. Vale. Co embutido. Co embutido. Mira, parece moi complicado, pero é super sinxelo e fácil. Bueno, é curioso o programa de hoxe, porque facemos embutido, e eu creo que é a primeira vez que o facemos, Sí. Xulio, Nas nosas vidas, ademais. na tua vida tamén? No, eu xo fixen. Lo que prometín que iba a facer todas as receitas antes do programa. Sí. Esta fixena tamén. Bueno, mira, do que Entón. levamos de anos xa saltaxe Todas. a promesa. No. Bueno, O único que saltou fuche ti. Pero escoita, eu vou facer un embutido con carne de porco moída, con raxo neste caso. ajá. Vale? O mesmo sistema que di Lucía, voulle mesturar un poquinho de xamón serrano, por que me miras así? Porque me fai gracia. De xamón serrano e tamén o vou aromatizar con os pistachos, con un pouco de pimenta. Vai a parecer super sinxelo, o único que hai que facelo de víspera. De un día para outro. Imos necesitar un poquinho de Pero que maxia. embutido é iso? Pois, home, canto tardas en poder comer un chourizo? Bueno, Unha tes semana? razón, Ou 9 días? Tes razón. Pois este dun día para outro. Moi ben, Ten que pois repousar, asentar, soltar os xugos. vamos deixar repousar, asentar, amalgamar a cabeciña de Xulio Mato e imos cociñar. Señoras, señores, facemos embutido na Voltas co Prato, marchamos con Vaya. Xulio Mato. Vaya por Dios. Vai, Bueno. por Dios. Vamos a ver. Co ben que estábamos aquí. Mira, aí teño... Eu xa estaba cando estábamos ben Xa tamén. sei. Bueno, mira, temos aí
Qué desastre. Medio Pica aí. kilo de Pica aí. raso picado, vale? Que nos lo pasen unha vez, están che dando aí un regaliño. É pa mí. Que nos lo pasen unha vez pola... Pode ver. Decimos ao carnicero que nos pasen unha vez pola picadora, Pola picadora. Vale? Eso é. E mira, vamos a engadir unhos 100 gramos de xamón serrano, ben picadiño tamén. Ajá. Este podemos lo picar a coitelo, porque senón faixenos unha papa, sabes? Ostras, pero moi picado eso, Moi picado. Home, Está picadísimo. ten que ir máis ou menos con ese. Sí. Mira, vámoslo corregir de sal ao final, porque senón agora nos la papa todo... Ten que saber Galicia que hoxe na casa ao mediodía fixen as croquetas. Fixen as croquetas de onte. Tanto as de Xulio Madre como mía, as de Lucía. fixen as croquetas. No. Fritín as croquetas. No. Fixen as croquetas. Boleinas, con estilo, clase, elegancia. Paseinas por pan relado, ovo pan relado. bueno, facer- E fixen unhas poucas na air fryer. Na air fryer? Na air fryer. Anda. Sí. Madre E mía. saíron Sí, espectaculares. Quen Quedan de fixo, maravilla. Noelia, chama? Quen as fixo? No, en serio, que fixe... A ver, foi entre os dous, pero fixémolos, en serio. Mira, sal, pimenta, sí. unha poquinha sal, se chisen, que despois rectificamos unha xema de ovo, Ajá. e agora vamos mesturar todo. Pero vamos, para mesturar, mira, vamos poñer un guante, E darle co amau. porque senón... Además, a ti gusta chamar amalgamar ca mau. Home, claro, Eres é a mellor amalgamador. maneira de amalgamar. Exactamente. Señoras, señores, chamádenos 664-483-419, teléfono de voltas co prato, podedes chamar, podedes comentar o que queirades, podemos falar do que vos dé a gana, do que vos pete, incluso se vos parece que Xulio Mato é unha persoa cabal. É unha persoa normal. Normal, sí, eh? É unha Cabal. persoa incluso un pouco sexy, diríamos. Se vos parece todo iso, Que se o no? poden chamar ao 664-483-419 e poderán interactuar co mago, co animal de Silleda. E, por A ver. suposto, repartimos cartiños. 50 euros dunha vez, Xulio Mato. E 50 doutra. Ah, Na mirade televisión como- máis sexy. Mirad como saca as luvas. Ala. Increíble. Veña, vou te deixar aquí. Espera, que te vou dicir unha cousa. Mira, agora o que vou facer mentras é moer estes pistachos, porque vamos facer unha cobertura co pistacho... Unha cobertura pa un embutido. Pa un embutido. É que ti ainda non tes na túa cabeza o que vai sair daqui. Ou si? Non. Pois xa verás. Has de pensar que eu mirei a túa receita antes de vir para aquí. No, Entón, quedamos que a miraba eu. pues, aí está, ese era o plan. Veña, deixamos a Xuli que además vai facer ruido. Imos con Lucía. Sí, Lucía está... Mi má, que ruido fai Xuli. Tranquilo, ao xeito, Ao xeito, mi má, como se puxo. Talviches. Que ruido, como se puxo, rapaz. Lucía Vázquez que vai facer tamén embutido, pero un embutido un pouco especial porque ele vai levar pan de molde. No, pero eso despois, para probalo. É que ti que fas con embutido na casa? Comelo. Con que o comes? Con pan, pero non de molde, eso podo che asegurar. Ai, xa estamos. E logo, onte non... Home, tendo pan de carral. Onte non aprendiches tendo o que pan... era un bikini. Sí. Pois. E tendo pan de cea, pan de arzúa, pan de todos os lados, vou coller pan de molde para comer un chourizo. Pero existe o bocata, existe o sándwich. Ai, Dios mío. Se me dis que nunca comeches un sándwich visto con ovo, non cho creo. Bueno, home, sí. Ah, sándwich mijo. misto, sí, pero sándwich misto faise con xamón cocido malo. Pero isto é cun embutido de peituga de polo boa. Que falta de respeto, de Mira. verdad, Estarán os gastrónomos galegos Vos aquí, revolvéndose na non che súa vou facer- tumba, Non che vou facer caso, porque eu se ves a picarme, non che vou traer de revolvéndose na súa tumba Mira. no nicho, porque Lucía vai utilizar para comer embutido pan de molde. Teño aquí dúas pechugas de polo picadas. Eso sí, Piqueinas a coitelo. de polo da casa. Para que mires como traballo, A picáchelas todas a coitelo. Sí. Bueno, son dúas grandes ou tres. Vale. Bueno, unha cantidade Duas esa se ve. grandes ou tres pequenas. Ahora, metémoslle un pouquiño de sal, un chisco de pimentón doce, Ajá. ben de orego, un pouco de pimenta negra, Estáme gustando como está especiando todo, unhas aceitunas negras que vou esmajar así un pouco para que perdan principalmente pa auga. Ves? Encantan as olivas negras, Encantanme. Sabes onde me gustan moito? Na pizza. Na pizza. É unha pasada, Sí. O sea, creo que é onde Valles máis moi me ben o gusta. caloriño. Donde máis me gusta igual é na pizza, sí. E agora, mira, así, a lo loco, Esto o que? Queres que lle dé eu? Porque é que... dalle, pero que non se che vaya todo por fora, No, por fora non se vai, é que se está queimando. Mira pa aí, mirade pa aí, Pero ti onde ves que iso está queimado? Ten unha Home. fermosa cor dourada, cañotes. Sí,
Fermosa cor queimada, non dourada. Non. Queimada, mi amigo, hoxe. A verdade é que sí, hoxe apeteceume vir por ti. Biches? Sí. Bueno, É que despois a xente no Instagram dime que só vou por Xulio, sabes? tamén é verdad. É certo, Despois hai unha xente señora no sabia. Instagram que me quere mal, Non, eso non o creo. Digoche que me quere mal, porque pensa que me meto con Quererade Xulio. moi ben a Xulio. Tamén pode ser. Pero vale normal tamén por outra parte. Gracias, Pero Lucía. creo que me quere mal porque me meto con Xulio, sabes? Home, Mira, normal. isto eu creo que xa o temos tamén refojadiño. Podía estar un pouco máis, pero vai nos valer. É que vas facer que a cebola? Metelo aquí. Ai, Dios. Hai unha cebola e un dente de allo. Ou dous dentes de allo, se é pequeno. Igual que as peitugas. Xulio, esta amalgama gustame máis que a tú, Bueno, a mí ainda non rematou. Esta amalgama leva un pouco de todo. Non entra, de feito, no bol, esta amalgama. Mellor que deime pequeno como Cebola, bol, oliva, ourego, carne, xamón... Leva de todo. Entón, Especias un porrón delas, pemento doce moído... eso o gusto, especias, claro, podes botar como sempre, a que máis te guste. Gusta cho Gústame. tomillo, gusta cho ourego, romeu. Non perdes a oliva, é moi importante. Imos chamar a nosa convidada de hoxe para que vexa as dúas propostas especiais de embutido que temos no Voltas co Prato neste primeiro a Voltas co Plato edición embutido, Así que, por favor, que pase Rosa de Ordes, un aplauso para ela. Hola, Rosa. Ven por aquí, ven comigo. Como estás? Bueno, un pouco nerviosa. Nerviosa, por que, muller? Bueno, Por estar aquí? cousas. Bueno, é normal que estés nerviosa ao estar no mellor programa de televisión do mundo mundial, pero bueno. Sí. Pero non pasa nada, nós vamos te tratar ben. Nós vamos te tratar ben. Non te despistes con Xulio. Espero que sí. Por que ibas con Xulio? Tens que estar aquí. No, porque me mirou. Claro. Vou con Xulio porque conozo máis que a chica esta. Pero estás conmigo ahora. Pero vamos a atender a todos. oye. Tañotas. O tema. Sí, home, pues mira, vamos a ir con Lucía, vente, Rosa, vamos a ir con Lucía, Lucía. eso. Vente, arrímate para diante, porque Lucía Buenos días. vaiche facer embutido, ti querías embutidos, non? Que antes facías na casa. Eu facía na casa, Sí. pero facía botidos caseros. Pero que facías? Chourizo, salchichón Salchichón e morcillas. e morcilla. Pois este vai te encantar. Mira, este é de peituga de polo. Que ademais é Peituga super polo, sana, como ben se sabe. E leva un pouco de xamón serrano, unhas olivas negras e unha ceboliña cun allo refogado e despois a aromatizantes. Eso é o que máis lle guste. Neste caso, puxenlle pimentón, ourego, sal e pementa negra. Moi ben, Pouco. A min, Había pouca pimienta, pero bueno. E mira que rápido. E É agora, rápido. Debo ver. pero isto canto tempo tens que ter curando, Lucía? que curando? Isto ímolo ferver. Vale ferver, ai, perdón, claro, vale ferver e vale deixar así xa fervido. E claro, por eso tan rápido. Isto fervelo hoxe, deixalo na nevera hasta que arrefría hasta mañán, ou un par de horas da mañán pa noite, ou da noite pa mañán. Vale. E despois xa está, listo. Vale meter así a ferver. Vamos a meter así, vamos a facer aquí os rudiños, vamos a pasar outra volta de film para evitar que lle entre moita auga. Unha cousa Non parecida queremos que lle entre auga. a carne rellena tamén, que Sí, se faz. é un pouco así, verdad? Un pouco... Sí. É parecido. Igual non, pero bueno. Mima. E isto despois que faz? Déxalo. Córtalo E así despois cortámolo. en toriños, non? Exacto, e despois que faz con el? Pois un sándwich, un bocata, pa unha ensalada, Un sándwich, pa comelo recordemos, así. con pan de molde. Recordemos. No. É que a quen se lle conte, Non sabe colle, o que vai com, ser. trae Non, pan de con molde, en vez de traer pan de cea, Sí, Xa estás ti Trae con pan pan de outra molde. vez. un bolinho. Que non vexe eu un como boliño, sándwich, ves, un boliño, é que é así, un boliño. Polo menos teño pan que Xulio non truxo. Correcto, moi ben apuntado, moi ben apuntado. O Rosa, bikini fixen onte. Rosa, que che parece a receita que está facendo? Estupenda. Sí? Sí. Gustache? Sí. Vai ser despois para elegir, claro. Bueno, hai que escoller Hai despois, que é certo, escoller. é certo. Pois imos ver o de Xulio Mato, veña, arrímate aí a don Julius. Vamos pa ali. Moi boa, Rosa, benvida. Boas. A ver. Mira, eu vou facer outro embutido diferente. Ah, Vale? Sin pan, porque non teño pan. Quitaronme un ingrediente. Que non pedín, a verdade que non pedín. Bueno, pero o que vou facer despois é acompañalo con unha maionesa de piquillos, en vez de meterlos dentro cas aceitunas, vámoslo botar por fora, por se a alguén non lle gusta. Entón, mira, vamos a facer unha cobertura de pistacho moíno aquí neste maquinillo. moi rico, E agora o que facemos é, dámoslle un poquinho así primeiro pa diante e pa atrás, vale? Que nos colla ben. E agora isto que nos sobra, volvémoslo meter pa dentro e agora xa empezamos a envolver. Vamos lle dando voltas. Mira que bonito queda, Rosa. queda precioso, a verdad que sí. Non teño pan, pero teño pistacho. Costra de pistacho. Casi igual, Eh, Casi Bueno. igual.
Dona que te dá a espalda. Non te preocupes, Dixo o Rosa. traumatólogo que estaba antes que había que comer frutos secos todos os días. Claro. Sí. correr. Seguramente che dixera que é mellor un fruto seco que un bolo de pan. Seguramente, Eso seguro. bueno, depende do refinada que estea a fariña. Mano, tamén é verdade. Vale, mira, o que vamos a facer agora é, como temos pouco recorrido aquí para facer un nudo, cortamos un poquinho máis de film, collemos dúas cordiñas e atamos aquí, ben? Atamos, como ben dixo Lucía, para que non se entre aquí nada de auga. Oye, tes aquí a auga fervendo, ti te vai nos cocer, entonces. Claro, isto vai cocido. Vale, vale. Vai cocer durante aproximadamente unha hora, dependendo do grosor. Estes podían estar un poquinho antes porque non son tan grosos, pero vamos a deixar unha hora para asegurarnos que nos coce de todo o centro, E vale? o seu é que non lle entre moita auga, non? No, que non lle entre nada de auga, Nada. o seu, claro. O ideal é que non lle entre auga. Vale, vale. Vale, se entra auga claro, estropeas. que deixámoslo enfriar para que os propios xugos nos fagan de amalgama. Ole, de amalgama. Claro, eu axúdome cunha ximiña de ovo por se acaso. Moi ben, pois Rosa de Ordes, tesme que dicir cal das dúas receitas levarías ti para a casa, que non debe estar moi lonxe daqui. Non, estou cerca. Ah, porque si és de Ordes... A 10 minutos. A 10 minutos, a 10 minutos. Pois mira, eres do Piñeiro, é certo, que és do Piñeiro. Pois mira, a 10 minutinhos... Mira, para decirche a verdad que daríamos que dúas. Sabes que non me vale. Pois, Pero bueno. Despois, Vou deixar que o penses ali, vale? Vou deixar que o penses, séntate ali na zona de sufridores e despois chamamos, vale? Vale. Veña, un aplauso ali, Rosa, un aplauso para Rosa que está con nós na Volta a Escobrato a Televisión de Galicia. Os embutidos son ben lucidos, iso é así, cun pouco pan, se o tes. Sempre te sacan un sorriso, pero que é un embutido? En principio, calquera tipo de carne adobada e condimentada que se introduce ou embute nunha tripa e que, polo xeral, curamos para poder conservar. Pero sen tanta pompa, xa vedes que podemos facelo na casa con nivel de complicación por máis básico, co que queiramos. Para os que queren ir a por todas, temos a opción de secar na casa unha peza de carne, un lombo, por exemplo, cun proceso sinxelo. En un par de semanas, pois, temos a peza lista como a da charcutería, pero sen tanta espera, cunha peituga de polo ou pavo, podemos facer un friame fácil e rico. Se non o credes, mirade as receitas de Lucía e Xulio, Lembrade de tomar nota e probade, xa nos contaredes que tal vos van, como sempre, como quedan, en @voltascoprato, onde? Non sei se somos xa os 13.200, pero temos que andar aí. Temos que andar chegando. E, mentras tanto, imos ver a Lucía. A ver, igual esta canción non foi a mellor. E lo, por qué? Si tienes hambre, aquí tienes fiambre. En serio. Pois aquí temos. Pues temos fiambre. Temos fiambre, claro que sí, no voltas co prato. Eso estivo cocendo canto tempo? Isto estivo cocendo unha hora. Unha hora. E despois na nevera hasta que enfriou. Ui, canta máis. Viches? É que eres un crack. Vale, entón a refriou. Entón agora. Hola. Sacamos o envoltorio. A ver, espera. Teño que dicir que o aspecto non é o máis bonito do mundo. Vai estar rico. Dilo ti. A ver. Que? Non está mal. Non che ten bo aspecto? Sí, a mí sí. Que eu sei que vai estar bo, porque vai estar moi bo, porque o sea, leva todo o que me Nunca gusta. comeches mortadela con aceituna. Mira No, que nunca teño vin visto. como se facía, que é peor. É máis ruín que isto, Bueno, é certo. Entón, agora que vas facer? Filetealo e facer o sándwich? Exacto. Non? Fileteámolo. Vale. Mira como solta o xugo. Aí vai. Bueno, desfáixanos un pouco, se o queremos cortiño, finiño. Claro. Que pasa? Ule moi ben, Ule moi ben, Queres probalo? Sí, porfa. Veña. Oye. Dá un pouquiño. A ver se te sorprende, pa ben ou pa mal. No, está boísimo. Está bo. Home, está moi bo. E sabiches, non hai conservante ni colorante. E a aceituna quedalle moi ben, Claro. A oliva negra quedalle moi ben. Na verdade que sí, Moi ben, Estou sorprendido con esta muller, Que pasa que, claro, o aspecto visto así non... Pero que pasa? Que isto é maravilloso, Que non porque é- ti fas isto na casa e cantos días lles das aos nenos? Mira como faro. Bueno, imos coa pregunta de concurso para a xente que está na casa de que é o embutido que fai Lucía Vázquez. Está de lo ben. De que é? polo e xamón. De polo e xamón, ainda que leva moitas outras cousas, principalmente... A gusto do que o faja, pero de polo e xamón. 664-4834-9 chamade, a voltas co prato, 50 euriños en xogo e podedes probar tamén os embutidos de Galicia. Aquí, Igual, Xulio,
Igual que? Igual se porta ben conmigo. E che igual deixa me dá probar. de probar. A ver. Vou con él, E veña. así Vamos sacas con ti uns Xulio Mato. previo. Que tal? Veña. Mira qué bonitos. Moi bon, ¿Qué te parece? ¿Quieres probar también? Sí, claro. A ver, pues mira, vamos a cortar. Dame que está feito, Esperei por ti. Este Non está me feito. des- Este está non me feito. des- dame do que este Mira feito, boa non me des do pinta ten. Ves, o vamos. teu xa parece un pouco máis embutido. Xa Claro. parece... Non, a metade chega, tens que probarte a outra mitad. Eu metiño un No, ovo. no, a mitad para ti, a mitad No, yo para mí. probei. Xa, pero Eu bueno. metiño un ovo, entón A ver. amalgama de outra maneira queda un poquinho máis A ver, compacto, mira. como ves. A ver que che parece. Galicia. Pule de maravilla, Este ten un aspecto... Este é porco, claro. Maravilloso. É importante. Probo, ou que? Queres que probe? Teño que poñela para que se vexa. É mellor que apuntes para esa de aí, para que se vexa mellor con esa de Non aí. sei. Está riquísimo, Bueno, probar. A que sí? Está bo, Pois agora vamos a Non facer... te movas, home. Jo, va, pero non vamos a estar No, así ahora todo o xa- programa. Xa está. Ah, está moi boa, Bueno, mira. Sí. Ahora vamos a facer, como sempre, unha mayonesa tradicional, vale? Ajá. Un ovo, un chorriño de vinagre, un poquinho de sal. Isto é máis fácil que facer unha morcilla. Moito Pero máis. menos tempo, non hai que andar remisión no sangue. E ben vistes, non vos levou nada. Nada, isto non a leva ver, nada. Leva máis porque na casa te lo que A ver, cocer, despois deixar refriar, pero ao día seguinte tes un embutido maravilloso. Claro, e agora o que hai que esperar é que coza, pero mentras coce fai outras cousas, Aí cousas. está. Mira, entón facemos a mayonesa. Da baixo arriba, continuo. Sí, a ver, sí. No, pero estouche Estou explicando cousas que ti xa non explicas, Estás sabes? dicindo como hai que facela, non? Correcto. Entonces, damos Que así. xa hai cousas que non E explicas. agora que vamos facer, vamos a botar aquí uns piquillos e vamos triturar na mayonesa. Entón temos unha mayonesiña, vamos a botar un par, 3. tres, veña. Gusta o truco, Sí, E vai coller cor vermelha. Ah, sí, Claro. mira. Ole. Wow. Como nos licúa un pouquiño, o que facemos é engadimos o resto do aceite, que son uns 200 Entón xa volve a litros, ser entón xa espesa un poquinho. Buah. Fixadevos que cor colle dos pementos do piquillo. Vale, mira. Entón agora, aquí temos un poquinho guai, unha ceboliña Mira. picadiña e unhas aceitunas verdes, vale? Para diferenciarme das de Lucía. Da de Lucía, poñemos unhas... Entón vamos a facer Aquí. unha especie de salsa tártara, pero cos piquillos, traemos Hola. para aquí todo, e botamos Xa ten aquí picado aí as esta aceitunas. mayonesa, eso é. E vai nos quedar un acompañamento super chulo Moi ben, e super rico para este embutido. Xulio Mato intentando gañar o corazón, imos con Lucía porque hai que repartir cartiños. Marchamos para lá. Para lá. Queres saudar, tío, ou saudo eu? Como queiras. Imos ao Oviedo, Mandas ti. Oviedo. Que va, O sea, Oviedo? Sí. Lorena, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Bueno, sí, non tes sotaque de ser do Oviedo. No, es que tengo familia ahí. Si quieres pongo, vuelvo en el acento asturiano o el gallego. Vale. ¿Qué mirades? Tes familia aquí, en donde? Tengo familia en Migoi, cerca da Estrada. Cerca de... Bueno, Cerca da Estrada. eso ademais é interior galego, que está moi preto de Arzúa. Bueno, que teño tal? Dime. Espera, déjame contarte. Teño que dar las gracias a la familia de ahí, porque son los que me mandaron por correo o vosso libro. En serio? Anda. En serio. Tes porque o aquí libro? en Asturias Tes o libro? Ainda non chegou ás librerías. Bueno, isto é moi forte. Vamos a dar un aplauso á familia de Lorena. Que nivel. Un aplauso á familia de Lorena que lle mandaron o libro do Voltas co Porque Prato meu chegou pai ao é Diego. super fan vosso. Que guai. Que guai. Por mira, hasta por correo che podemos mandar os 50 euros, si queres. Sirve tamén. Vámonos intentar. Veña, quero que me digas de que é o recheo, o embutido, perdón, que fai Lucía Vázquez hoxe. De polo e xamón. Moi ben, aí está, 50 eurillos que van pro Oviedo. Moitas Oviedo, gracias. moi ben. Pois, Lorena, moitísimas grazas por vernos, de verdad, de corazón. Todos los días, desde Asturias. Pois moitísimas grazas, Superfans. un bico enorme, de verdade, un bico grande. Veña, otro para todos vosotros. Veña, Qué Rafiña, fuerte, chao. qué Qué fuerte, chao, barbaridade, chao. de Oviedo. Qué maravilla, Fuá. Acábame de... Ahora o teu Subiche sándwich... a moral. Sí, xa me cae mellor o teu sándwich. É lo que che fixera antes. Que levaba pan vivo. Veña. Bueno, a ver, como vai? Mira como vai. Estou aquí, Claro, simplemente lle poso un pouco de manteiga e despois... marco e poñolle unha lonchiña de queixo, porque leva ben queixo embutido tamén. no medio,
e outra lonchiña de queixo. E Gústame agora a imos idea, a poñer así por riba uns brotes e un poquinho de mayonesa con mostaza. Moi ben, pois imos co público da Voltas co Prato mentre remate Lucía, si que arrancamos con Rosa de Ordes. Vamos para lá, veña. ¿Cómo subieron? Los embutidos. ¿El qué? Los embutidos. ¿El qué? Tedesme que Los contar as embutidos. cancións que ides ¿Y por poñer qué? antes, compañeiras. ¿Y por qué? Porque, que é isto? ¿Y por qué? ¿Y por qué? Isto é moito. Bueno, a ver, como estás? Bueno, Querida, ahora grande. mellor, ahora estou un pouco máis tranquilo. Estabas un pouco nerviosa, logo. Estaba. Pero por qué, Bueno. Si nós somos como di... No, xa sei, mas teño confianza con vos, que Claro, vexo todos os días. Por aunque eso non hai moita se xente que acerca nos di como se estuverades na casa. Sí. É verdade que nos A di moita verdade que xente. sí. Mira, estás vendo aí os dous embutidos. Bueno, o sándwich de Lucía xa rematados, o embutido de Xulio. Sí. Bueno, non sei se cos ingredientes que levaba se hai algo que che chiste máis. Porque ao mellor diste, bueno, pero mira, a min gustame máis non sei, os pementos do piquillo, que lle fixo Xulio, non sei. O dache A mí igual. gústame todo. Xa. Entonces, non case non podo elegir O fígado moito. encebolado tamén. Sí, logo, me encanta. En serio. En serio? Pero ainda queda xente que lle gusta o fígado encebolado. Sí. Ainda o comí agora 15 días. En serio? Estaba buenísimo. Prestouche. Sí, de maravilla. De maravilla. Hai xente que lle gusta o fígado encebolado. Que me gusta a min. Sí, sí. No mundo mundial. Bueno, hai xente máis Xulio. Pero hai Bueno, é xente. un máis tamén. Que pasada, Das poucas cousas que non como eu, Que non podo. Non podo, En serio, non me gusta. Ah, pues non che gusta, claro. Deron miña tía, miña nai, miña avó de pequeno aí, toma, come. E agora, Ai, me encantou, sempre xa. Cando vamos ir hasta aí con Xulio Mato, vale? A ver Vale. como está a situación. Veña, vamos a dar un aplauso a Rosa que ven con nós. Vamos para ali, siga. E ven de Ordes. Aquí, ponte aí con Xulio, aí. Aí con Xulio. Pues estou aquí rematando a miña decoración. Para facerche un pouco... Mira que bonito quedou Ten boa casalsiña. pinta, Sí. sí. É unha pena non ter pan, Sí, Este xa... habrá que robarlle un pouco dese pseudopan a... É que é unha pena non ter pan, di é verdade. Sí que é, sí. Non ter pan. Mira, que fantasía, que sotobosco, eh? Sí. Moi ben, Verdad que moi sí, ben. verdad que- A verdade é que che quedou bastante bonito, Home, sí, para non ter pan... Para non ter pan, quedou Claro, bonito. dixen, como Vamos a fago, dar un como aplauso a fago, Xulio como Mato, fago? que é todo un artista, un crack. Moi ben, A verdad, Moi ben. Para ver se te gusta ahora. Ahora tens A que ver si lle probar. gusta, a ver si lle sí. gusta. Ahora tens que probar, espero que sí. tes aí pistachos que me... Hai pistachos, hai xamón, Vamos con hai Lucía, raxo. veña. Vamos para lá, con Lucía. A ver, Ponte xa si queres na zona de probar, Rosa, ponte por ali, Ai, ponte por ali por ali. detrás xa na zona de probar. bueno. Aí está, porque Lucía xa ten rematados os seus sándwich, Porque ven ule o sándwich, E Ulen que dá Ulen, gusto, verdad? Que rabia me dá. Ulen que dá gusto. Dache rabia porque Ulen Que rabia me dá con la Mira que sándwich. Outro aplauso para Lucía, por favor. Que sándwich esta muller, que pasada. Increíbles. E voulle pedir a Rosa que vaya probando, e eu, mentras tanto, vou facer a pregunta de concurso. Imos alá. Vamos probando. Que Si vai probando, vai probando. Con que parte do porco fai Xulio o embutido? Colombo. Con que? Colombo. Con que? Colombo. Aí está. Que pena que non sonara ben, espera. Colombo. 664 48 34 19 664 48 34 19. Con que parte do porco fai Xulio o embutido? Colombo. Aí está. Imos, bueno, hoxe non saímos casi de cerca de aquí, porque Bueno. imos a Sigüeiro. Hola, Concepción. Hola, boa tarde. Que tal, como estás? Moi ben. Ai, que Estupendo. Oiches, vai haber un tráfico ahora volvendo para Santiago en Sigüeiro esta hora. Sí. Home, porque a xente que marcha de Santiago a esa hora sal de traballar, os venres é o peor. Claro. Pasar por ali. Sí, Bueno. en serio. Bueno, Concepción, veña, por 50 Sí, euriños, con que parte do porco fai Xulio o embutido? Con lombo. Moi ben, aí está. Os 50 euriños que van a Sigüeiro, ou si queres, Concepción, podes vir un día aquí recollelos e de paso participas no programa. Claro. Bueno. Bueno, Bueno, non Ese- non é unha resposta. Ese bueno foi no. Bueno, Concepción, un bico grande, gracias por chamar, vale? Outro pa vos. Veña. Boa tarde. Hasta loguinho. Chao. Chao. Aí estamos 50 euriños e agora sí, Rosa, vouche dicir a pregunta do millón. Rosa de Ordes. Lucía ou Xulio, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Sinto, Julio, pero... ¡Lucía! Ahí está. Bueno, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos o lunes, con máis receitas. A voltas co prato da televisión de Galicia. Chao. Por la noche sé que le gusta. Ay, es que es tan
Puerto Rico qué? Pues el embutido, amor. Pero es que usted es muy desesperada por el embutido.